Este era Joaquín García Portela, máis coñecido na guarda polo alcume do Costiña. Naceu en 1894 e finou no ano 1957. Foi un home polifacético, onde aparte de ser fotógrafo, foi mecánico, latoeiro, pirotécnico, arranxaba radios, foi chofer, pintaba cadros ao óleo, foi cineasta amateur e proxeccionista de cinema. Sobre a autoría dos filmes está claro que remiten ao Costiña. Aparte de ser un fotógrafo atento ás novidades do ramo, nas películas destacan as imaxes do seu ámbito familiar, onde sobresae a súa muller, Florinda, e as súas dúas fillas, a maior Celia e a máis pequena, Consuelo. A adaptación dos filmes do Costiña foi o máis complexo. Tívose como referencia a data de nacemento das súas fillas. Celia naceu o 16 de xaneiro de 1923 e Consuelo o 26 de xuño de 1924. Nas primeiras imaxes nas que aparecen, Celia ten case 3 anos, mentras que Consuelo ten dificultades para porse en pé. Mentres, as imaxes delas de maior, parece que Celia ten entre 5 e 6 anos. Polo tanto, as datas estimadas de filmación son entre 1926 e 1929. Costiña empregou para as súas filmacións película de 9,5mm da casa francesa Paté. A peculiaridade desta película estriba en que os buratos de arrastre estaban no centro, tal como vemos nestes fotogramas onde se pode ver os desgarres polo uso. As filmacións do Costiña teñen unha mirada devedora da fotografía. Autonomía do encadre, cámara fixa, frontalidade, posta en escena teatral, movimento dentro do plano, continuidade da duración, pouca profundidade, en definitiva, un modo de representación que acostumaba a empregar o cinema primitivo. Vemos como xorde un desexo de controlar a realidade. A mirada do Costiña vai collendo conciencia do medio cinematográfico, asumindo as súas peculiaridades, escala de planos, perspectivas, contracampos, identificación de personaxes, iluminación expresiva... Vai ser grazas aos intertítulos como os filmes do Costiña van a coller corpo, enfiando a maioría das secuencias filmadas sen continuidade cronolóxica. Vai haber dedicatorias, presentacións, marcar accións, descricións, debuxos, diálogos... Grazas aos intertítulos vese como Costiña quere converter as súas filmación familiares nun filme de aventuras infantís. As nenas son as protagonistas, son as intermediarias para abordar a realidade. O espectador empata coas nenas, identificándose con elas e sendo partícipes das súas peripecias. Tendo en conta esta idea conductiva, na montaxe destaca a secuencia onde as netas lle contan a avoa como é un temporal ao corón do mar, un flashback en toda regra que conduce e asume con acerto a complexidade do relato cinematográfico. Na montaxe tamén se pode ver como Costiña efectuaba manualmente as transicións de escenas recorrendo a máscaras, peche de iris ou tapando a lente. Tamén, grazas ás capturas, podemos ver como eran os cortes limpos que unían os distintos planos e secuencias. Pero non todo foi tesoire e adhesivo. Por exemplo, neste plano vemos como hai unha consideración do encadre, a duración do movimento, do transcurso da vida. O Costiña toma conciencia de como nas súas mans manexaba unha arte onde podía engarrafar o tempo. A cámara do Costiña teña que situarse en riba dun trípode para facilitar o movimento da manivela. Daí que a maioría dos planos sexan fixos, salvo en algunhas excepcións, nas que fai tímidas panorámicas, dándose conta de que este sería o mellor recurso para describir acción.
Unha vez máis, hai que dicir que os filmes do Costiña non se entenden sen o seu traballo fotográfico. Así, vemos como destacan as secuencias en interiores, onde se pode ver o xogo de luces e sombras e o uso de reflectantes. Ou esta secuencia exterior que posee un alto contraste lumínico e pasa, grazas á arte cinematográfica, por unha noite americana. O Costiña intentou levar máis lonxe a súa curiosidade cinematográfica, como neste xogo coa natureza das imaxes por medio de sobreimpresións, fundidos e veladuras, un ensimismamento que ten como resultado esta secuencia fantasmal e abstrata, onde se solapan imaxes de rostros e de luces procedentes de fogos artificiais. Os filmes eran en branco e negro, mas o Costiña quería colorealos como levaba tempo facendo coas fotografías. Así, recorreu a prácticas que xa se facían en filmes comerciais da época silente, aplicou filtros e veladuras a secuencias completas, ou coloreou partes de fotogramas. Outra das eivas que tiña naquela altura o cinema era a falta de son, mas o Costiña asumiu a falta deste factor de realidade amosando interese por secuencias nas que este se vise reflectido: natureza, multitudes, músicos, bailes e cancións. Pero entre todos os valores dos filmes do Costiña está o seu valor documental. Grazas a eles podemos saber de xeito inmellorable como era a Vila da Guarda a finais da década dos 20. As casas, as rúas, as festas, as xentes, os oficios, as roupas... Estes foron os feitíos cinematográficos do Costiña. Neles podese ver unha progresión. Parte dunha curiosidade de pioneiro e chega un interese por afondar dunha maneira autodidacta nas singularidades do novo medio, o cinema.